íbamos a empezar a falar sobre os persoeiros máis destacados que lembra moitas veces nas conversas que temos aquí na tertulia do Esportivo. Toda esta xente, Tomé e compañía, non? E que teño que dicir agora? Falarnos dos persoeiros importantes como Tomé, Benito Casasnovas, toda esta xente. Bueno, Tomé era un señor moi importante en Pointilleres. Moi importante en Pointilleres. Porque todas as comparsas de carnaval que había, a letra sempre era del. A letra era de Vidales Tomé. E a música de Benito Casasnovas. E facían esas orquestas aí na calle de abaixo, na do Jaio, e ali iban os rapaces a mirar, claro. E dali saliu orquestas moi boas, comparsas moi boas, como a dos Pierros, por exemplo, que non sei, creo que nadie acordará dos que están aquí. E saliu dos Pierros, saliu a de Marcelino Zapateiro, o pai de Regino, que tamén tiña moita chispa para estes asuntos de carnaval. Era formidable. O ano que saliu a orquesta dos Pierros foi os mellores carnavales de Pointilleres. Pointilleres había uns carnavales magníficos, maravillosos. Non se explicaba de onde salía o diñeiro, posto que naquela época, estou falando de antes da guerra. Naquele tempo de diñeiro, nadie tiña diñeiro, nin os ricos. Os ricos tiñan piñeiros. Pero non tiña nadie. Pero viñan os bailes e todo era un lujo maravilloso. Todas as señoritas, todas de roupa hasta os tobillos, todas cheas de joyas, e os homes, todos vestidos de negro ou de traxe oscuro. E os bailes eran maravillosos, hasta viña xente de Vigo a un baile de carnaval de Pointilleres. A orquesta e a comparsas que máis destacaron na historia de Pointilleres foi ese mismo ano, a de Marcelino e a de Esportivo. Esportivo, cos Pierros, que tiñan cancións moi bonitas. Eu canto moi mal, pero vou a ver se me defendo. Porque a música era moi bonita. Os Pierros tiñan un paso doble que salían desde a plaza, e o paso doble dicía: hoy los Pierros soñadores por tu calle pasarán. Non me vou acordar de todo, por tu calle pasarán. Bueno, moi bonita. Había de Marcelino, que viña con un paso doble que dicía: desde Almería hemos venido todos embarcados con gran temporal, este del bombo se ha mareado y tiene un ojo estropeado. El que toca el clarinete y este del bajo, los dos pudieron salvarse con gran trabajo. Después de tantos horrores y de tantos sinsabores, hemos perdido el equipaje y nuestro señor director tantas fatigas pasó que el pobre está tan asustado, ya ha jurado no viajar como no sea una burra de mucha edad. Era una canción que decía, a miña cabeza empeza a fallar. Dicía, porque soy, vamos a ver, está mal, ahora, ponse mal este asunto. Porque de Pierros salgo, ya no me quieres, de las mujeres, que esos son caprichitos de las mujeres, ¿sí? Quiéreme, que yo siempre te querré, ole, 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 ole. E tiña cancións moi bonitas, os Pierros tiñan cancións moi bonitas. E Marcelino tamén tiña moitas.
Despois había a xente que se disfrazaba de moitos disfraces, tanto os pobres como os outros. Salían grupos pequenos e tiñan cancións así ocorrentes no mesmo momento. Por exemplo, eu recordo unha vez que un día de carnaval iba eu por a plaza e iba tamén Caneco, fillo dos de Pardo da calle de abaixo, e outro máis non sei quen, dice, vámonos a cambiar a ir de máscaras. E cambiámonos no medio da plaza. Eu dinlle volta a chaqueta, el deulle volta a chaqueta, compramos 3 escobas na da trija e saímos disfrazados. E no esportivo había uns bailes magníficos. Ahora fala ti. Quería que lle explicaras aos máis novos, a xente que non se acorda, como se escollía o personal, porque ti me dicías que cada ano se facía unha escolma que non era quedar nun ano por outro. A xente que quería ir nas comparsas, pois na Casa do Jallo da calle de abaixo, ali hai un salón grande, ali abaixo, ali estaba Benito Casanovas, o vello que foi alcalde de Pontevedra, e ali escollíase os que, bueno, ti que deseas ter que escribir, si, bueno, a ver, di, mi, eu te dicía, mi, e te dicía, bueno, ponte pa ali. Outro día me di, fa, ti, ali. E así que tiña colocados os tipos de voz que facían falta. Estos, algún máis había voluntario, e un día, curioso, mira, a min. E señor Benito, eu te quería dir, pois a ver, di fa, nada, di sol, nada. E díxome entón, mira, rapaz, ti non sirves pa nada. Pero vas levar a bandeira, levar a bandeira. Sí, ti non sirves pa nada, vas levar a bandeira, efectivamente. A ver, outra pregunta. Queria che preguntar, porque a maioría da xente temos visto moitas fotos. Porque eu veño sin ningún papel, Eu non traio máis que a cabeza. Eu non nos rin. Eu non teño ningún papel. Tens que me preguntar para refrescarme a memoria. Claro. Normalmente salían 2, 3 comparsas, non? De 40, 50 personas. Sempre dúas. 3 era difícil. 2 comparsas facíanse fácil, porque unha axudada de unha maneira direita ou indireita por o esportivo e outra do señor Marcelino. Depois os outros eran comparsistas, pero non eran comparsas, non? Nunca, eu non recordo máis que 2, que foran de dúas orquestas, porque costaba moito diñeiro, sabes? Costaba moito diñeiro, porque esas comparsas levaban a música de Pontevedra, repartíase. Por exemplo, alquilabanlle 10 músicos para que foran polas calles tocando. E había que pagarlle. E depois había moitos gastos, os traxes eran malos, eran de tal, pero a orquesta, a comparsa de Os Perros serían máis de 50. Había que facer 50 traxes, porque iban hasta personas maiores. Unha vez sacaron unha fotografía ali na plaza da música, da orquesta, e o Saturnino Vidal, que era un moi bo fotógrafo, que en paz descanse, era moi bo, puxo a máquina ali, preparou todo, e como quería tamén salir, ele tamén se vestiu. E puxo ali, e por casualidade saliu. Sí, saliu. Tiña esa costumbre de salir de Pontevedra, non? Porque un día Saturnino tiña un empleado que andaba os domingos por aí a sacar fotografías cando salía da misa a xente, e eu tiña os meus fillos que eran pequenos. Os dous eran pequenos os dous. Un vestiuse de obispo e outro de cura. E xe, bueno, sacalle unha fotografía aí a ese rapaz delante da iglesia. E sacou estupendamente, a iglesia non saliu movida, pero os rapaces non estaban. Os rapaces non estaban, coño. Quedaron fora. Iso era un arte que,
Me habías comentado unha vez que a xente que se disfrazaba en Pontareas, incluso non só das comparsas, salían de Pontareas, non? Por as mañáns iban a Mondariz, Si, iban a Mondariz, iban a Redondela, porque os de Redondela tamén viñan aquí, viñan todos os anos, os de Redondela. Tamén traían moi boas comparsas. Sí, iban a... Esta máis había xente que os obsecaba, que lle daban banquetes, que lle daban tal. No, pasaban ben, pasaban ben, sí. Pero a orquesta era, a comparsa era magnífica. A ver, veña, outra pregunta. Bueno, estamos facendo así un esbozo xeral. Quítase aí un apunte, le. Sí, pero non me dá para ler moito. No, con dicirme a min o principio, o resto xa o dixo eu. A ver. Aquí empeza por A ver, como empeza? Estamos facendo un esbozo de antes da guerra. Cando... Isto todo o que contei hasta ahora é antes da guerra. Antes da guerra. Ahora, durante a época da guerra, o carnaval cambiou moito. Non hubo máis carnaval. Non hubo máis carnaval. En España non hubo nunca máis carnavales. Despois da guerra non hubo. Había fiestas de primavera. Chamaban festas de primavera e facíanse algunhas cousas, pero sin careta. As festas os bailes de Poenterés que nos facían magníficos, maravillosos, eran as da calle de abaixo. As raparigas da calle de abaixo facían os carnavales, bailaban, iban a buscar as flores amarillas aí al Canedo para adornarse, e chegaban ao Esportivo, entón facían os bailes de carnaval, facíanse no Cine Cardeu. Cine Colombo. Eran a abaixo, sí, porque aquí non cabía xente no Esportivo. E cando o baile estaba a medias tarde, chegaban as da calle de abaixo, enchían o baile. E sempre con cancións maravillosas. Eu recordo ali hasta bailaron un minué, que foi uns aplausos que temblaba o teatro. Un minué que había moi bonito que dicía seis mulleres aquí e 6 homes ali, de etiqueta todos bailando, unha maravilla, as da calle de abaixo. Eu nací na calle de abaixo. Bueno, deixamos ante atrás, falamos de Farache, de Tomé, de Benito Casanovas, pero houve outras figuras, Abel Valenzuela, Rey... Abel Valenzuela era o tío máis simpático que había en Poenterés. Non falaba nada, sempre estaba calado, pero era maravilloso. Era un señor tan... Él era un muchacho alto, midía, aquí non podía entrar. Se viñera, aquí non podía entrar. Pero había tamén outro na Xiralda que tamén era tan alto como él, Claudio Garrido, aquel fillo da Moucha. Non me preguntas a mí. A Moucha era unha señora que vendía fruta nas portas do cine, tiña eses 2 fillos, era viuda. Tiña 2 fillos, un que morreu en Mondariz e outro que morreu aquí. Pero era tan alto como Abel Valenzuela. E deles hai a seguinte anécdota. Cando foron á vida militar, naqueles tempos, tocou os 2 para a Coruña. Para a Coruña os 2, foron a lei de soldados. E cando se chega ao cuartel, que se vai por primeira vez na mili, ao cuartel, os primeiros días, eu non se chamo a ti Jaio, ven acá, non. Eu chamo-se Poentereas. E ti mes para atrás, e outro, Poentereas. Bueno, foron os 2 á mili, e claro, tamén iban xente das parroquias, das aldeas, e esa xente. E contan que unha vez, isto contou a min Abel, que estaba Abel abaixo esperando polo Garrido, ese, por o fillo da Moucha.
Estaban rapando unha aldea, arrimada ali contra unha parede, ali o pobriño, ali, vestido de uniforme, como se vera vestido de músico, era igual. Estaba ali, estaba mirando para ver, tal. Entón baixou, ponte aí, está así, ven aquí. Empezaron a falar os dous, tal, e o agarrido volveu a marchar. E o rapaciño, aquele que estaba ali todos, estaba pensando na vaca, no boi, estaba no servicio, dícelle, señor, os de Ponterea son todos así, están altos. E dícelle a Abel, non son, non somos os máis pequenos. Non somos os máis pequenos. O rapaz fuxiu con dice Abel, eu non mirei máis no cuartel. Era un hombre magnífico porque era moi simpático. Falaba pouco, é verdad, pero era moi simpático. Casi sempre era de directiva do Esportivo, porque posto na porta aí o día de Carnaval non entraba nadie que non fora socio do Esportivo. Claro, era como un guardia civil. E era, casi sempre estaba metido nas directivas. Isto era... Pontereas naquele tempo tamén nos divertíamos. Naquele tempo tamén nos divertíamos. Só que o baile empezaba cedo e acababa cedo, para ir para casa a 1 da mañán ou ás 2 da mañán, acababas o baile. Pero empezabas o baile cedo e terminábase a cousa cedo, pero bailábamos bastante. Sobrábamos sempre. Todos os domingos había asalto, se chovía, había asalto no Esportivo. Tiñamos unha gramola grande, tal e bueno. A 7 empezaba ás 4 o baile. E ás 7 parábase por se a xente quería ir ao cine. Marchaba a xente do cine e seguíase bailando ali e tal. As festas era igual. As festas acababan a 1 da mañán, pero empezaban ás 9 da noite, a 1 da mañán. Agora empezan cando salen os outros. Pero agora cando salen os outros, onde vas? Vou á festa, pero xa é 1 da mañán. Pois vou ao baile que empeza a 1 da mañán. Claro, entón veñen o día seguinte, nin van a traballar, nin nada, porque veñen o día seguinte. Pero nós tiñamos as mesmas horas, e ao día seguinte dábamos no traballo. Porque a pobreza existía, pero moita pobreza existía. Busca outra folla. Antes cantáchenos aí unhas... As letras das comparsas como os perrós, eran moi poéticas algunhas, pero tamén había letras moi satíricas, non? Bueno, sí, había, por exemplo, as comparsas, tamén todos os defeitos que había no pueblo, botaban os seus piropos aos alcaldes, non? Por exemplo, había nunha comparsa un día que botou unha canción que dicía: tápelo, señor alcalde, tápelo, tápelo, que huele mal, ese callejón de pino que es una barbaridad. Total que non se tapou. Tapouse despois de 2 ou 3 anos. Entón tiña así cancións que pero non se metían nada de política, ni de esa mierda toda que chaman política, non sabes? Todo o mundo era unha masa, éramos poucos, pero non éramos malos, non éramos malos. A ver, outra. Hai unha letra moi bonita, tamén moi satírica, de Paco Varillas. Sí. Sí, iso foi que na farmacia de Lago había un empleado que era Manolito das Burras. Vos conocéstelo, Manolito das Burras. Estaba na farmacia, tiña moito entusiasmo polo fútbol, pero nada, de fútbol nada. El nacera para outra cousa, non para o fútbol. Un día, como tiña cartas, cobraba o sueldo do mes, comprou unhas botas, unha camiseta, un pantalón e tal, e quixo xogar ao fútbol. E foron a xogar a Anguares. Entón, depois saliu unha comparsa, saliu: un mancebo de botica quixo xogar ao balón, comprou as botas novas e foi ao campo do Cabalón. Tan malo era o mancebo
que varillas acaboulle pejando. Para botalo fora do campo. Sí, para botalo fora do campo. Bueno, xa habíamos falado unha vez, fai tempo, que me comentaras que a comparsa, digamos, oficial do Esportivo daquela eran os Pierrós, non? Os perros, sí. Foi a mellor, é histórica, é histórica. Pero despois E hubo ademais non está aquí o cuadro, non está aquí, aquí non está o cuadro. Fai moitos anos existía ese Que non cuadro. sei que non levaría. Decorando algún salón. Pero a dos Arlequíns, que Os foran Arlequíns medio fracaso. era boa, pero non era comparable. Non era comparable con... Os uniformes eran máis absurdos, máis feos. Eu a comparsa non rendiu o que rendiu a dos perros. Os perros foi unha comparsa magnífica. A os Arlequins hasta eran menos, e tal e cual non foi unha... Pasou sin pena nin gloria. Pasou para... non foi unha gran cousa. O que viñan eran as comparsas de fora, de Redondela, viñan unhas comparsas, a veces tamén viña alguna de Porriño. Pero de Porriños todos eran sobre as tamangas, eso nada. Os de Redondela, os de Redondela eran unhas orquestas, unhas comparsas moi boas. Bueno, damos un salto... Abre o tomo segundo, a ver. Así. Damos un salto e pasamos e nos centramos no enterro da Sardiña. Bueno, o enterro da Sardiña era moi bonito. Era moi bonito. Eu mirei unha vez en Vigo, cada viuda ali cojonuda. Cada viuda cojonuda, que tenían 25 anos, non eran viudas, pero iban todas vestidas de viudas, como iban tamén aquí. Pero en Vigo, que era moita xente, e era roupa fina, era unha comparsa magnífica. Pero aquí tamén era, porque aquí na do Jaio organizábase todo moi ben ali. Por exemplo, un iba vestido de obispo, outro iba vestido de se levala o esopo, que lle botaba que... Cheiraba ben, non? Sí, que botaban merda de campa que cheirara. Sí. Ali no tal, outro andaba así cos... e tiña merda de can. Que andaban os rapaces a collera todo o día para levala... Sí. E depois tiña unha canción que era moi bonita, non? Ya se fue el carnaval, ya se fue nuestra alegría, llorar hijos del TEA por esta pobre sardina. Entón o coro de atrás, ay, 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 ay. E as señoras, as raparijas de Pontarés tamén vestidas de viuda, Ainda non eran fillas casi, xa eran nais. Sí, eso recorría todo o pueblo, porque iba todo o mundo, menos o cura, iban todo o mundo. O cura non iba ninguno, non, de verdade que non iba. O motor principal era casi Pepe de Inglindín, non? Pepe de Inglindín era o que salía vestido de militar, tiña unha zamarra con 3 estrellas aquí de capitán, e salía montado nun cabalo, e 3 rapaces con ele, con unhas cestillas desas de mimbre, e iban porta por porta pedindo, salía a porta, mira, o seu día de Ponte a Sardiña, denos unha vela, tal, unha propina, tal, uns dabanlle velas, outros dabanlle pesetas, non? E facíase o carnaval con eses cartos, claro, había que pagar, porque había tal. Xuntaban bastante diñeiro. Ademais, Pepe de Inglindín montado no cabalo, parecía vestido de general, parecía o general dese americano que foi a Luna e quedou alabado. Que máis? Falábamos dunhos bailes que había en outros sitios, aparte do Esportivo, no Cine Colón. Sí, había bailes, sí. Xilleira, Xiralda... Había un baile na Xiralda, outro na Calle da Baixa, outro na Castiñeira. Esos eran bailes de pagar, non eran de pago. Esos eran bailes de tranca, se chamaban bailes de tranca, non? Sí. Eso non merece papel. Suena a letra, oi los Pierrós soñadores...
Hoy los perros soñadores por tu calle pasarán, brindando no sé qué, la alegre juventud. No me acuerdo, no me acuerdo. Bueno, aquí realmente celebrábase sábado, lunes e martes, non? Sábado, lunes e martes. E lunes era o baile do Esportivo, o baile solene do Esportivo. Había pola tarde baile de rapaces, e a noite iban ao baile de maiores ali. Isto e os bailes mellores que había, non? O baile do lunes do Esportivo esperábalo como esperas o jordo na lotería en Navidad. Todos esperamos o jordo, pois aquel era igual. Esperaban só aquel baile que con todo o mundo quería o baile. Había quen se facía socio e ao pasar os carnavales dabanse de baixa. Hasta que un día lle saliu o tiro pola culata. Porque aquí entonces había, por exemplo, aquí o registrador da propiedade non era gallego. O veterinario, pois non era gallego. Viña xente da fora. Agora, con a autonomía esa, temos que ser todos do mesmo juego. Entón, un ano estuve aquí de registrador da propiedade un señor chamado Emilio Martínez de Borso, catalán, solteiro, que se casou con unha rapariga de Puenterés. Casouse aquí con unha rapariga de Puenterés. Como tiña que entonar isto? Iso non sei. Espera. Sí, facía socio por carnavales, sí. Ese ano, un ano cuadroulle a ser presidente a don Emilio. Eu tamén era, eu era bibliotecario. E tamén viñeron os mesmos fulanos, co mesmo asunto, uns días antes de carnaval, a pedir alta de socios. E don Emilio dixe, bueno, sí, mire, despois de que pasen as fiestas, lo estudiaremos. E os meus olíos anduveron polas calles collendo firmas para facer unha xunta general. E don Emilio contestou, sí, despois das festas. Non volveron nunca máis. Sí. La copla de la moto de Lamas, Nano? Pois a moto de Lamas era la moto que tiene Lamas. Es 32 HP y cuando le falta el gas tiene que andar a pie. Así, despois había outro verbo máis, sí, pero non tiña moita importancia. Ele dicía gas, porque non era capaz de dicir gas. Quería falar castellano, pero non lle salía. Sí. La moto que tiene Lamas, sí. Que recordas do carnaval das parroquias, Nano? Non, nada, eu non iba. Eu non iba alde. Pero non hai máis asuntos. Ahora, acortámoslo para que a xente che faga algunhas preguntas. Está todo dito xa. Debe quedar algo. Algo de quedar. Que eu non traio nada comigo. Eu quería que algún de vos fixera algunhas preguntas a Nano. Sí, la comparsa de los chiquiteros, pues cantaban, somos los chiquiteros del siglo XX, pero eran cada uno con su ropa, no llevaban disfraz, nada más que llevaban aquí una chiquita atada con una goma. ¿Sí? O lunes por la tarde tamén salía, o lunes ou o martes, por la tarde salían as carrozas, había unhas carrozas que eran de 4 que podían ir 4 personas, non? E viñan as carrozas, viñan todas adornadas con esas flores amarillas que hai aí en Canedo, con mimosas, sí. E daban unha volta, viñan as carrozas e andaban na plaza a voltas alrededor da plaza, non? Alrededor da plaza. E desde as casas estaba o Esportivo ainda na plaza esa. Estaba o Esportivo. Estaba o TEA tamén na plaza.
andaban a dar volta por aí e tirabanlle caramelos, castaños do Cañizo, castaños de Adrí, e os rapaces nos íamos ali a comer as que cazábamos. Pero había máscaras que eran de notable calidad, porque había unha señora da calle de abaixo que chamaban aquela que era costureira naquele tempo que lle facía os traches aos curas. Crisanta. Había a Crisanta e miña tía Carmiña, unha hermana de meu pai, tiña Carmiña, que viñan con aqueles sombreiros iguales aos que traía a reina de Inglaterra. Xa os traían elas naqueles tempos. E viñan eles que saber. E daban por a plaza, a xente aplaudía, tirabanlle caramelos, e tal, piropos, e tal. Xente, isto era un espectáculo bonito, pasaba a tarde ali, estupendamente ben, sí. En coches de cabalos, Bueno, e había un señor da calle de abaixo que non iba nunca a misa. Nunca a misa. E o día de carnaval alquilaba un coche deses, cos cabalos, 2 cabalos, vestíase de etiqueta, con un chapeu deses altos, así xa, só de etiqueta, e montaba, viña a misa en coche. O xofer diante, paraba diante da iglesia, e baixaba o xofer, abría a porta, senón non salía. Abría a porta, saludaba, se quedaba de jorra, e outro, el lle contestaba, entraba na misa, oía a misa, que non a entendía, porque era en latín. E depois, acabar a misa, viña para fora, xa estaba o xófer na guía, abría a porta, subía, e para casa, hasta outro ano. Sí. Era albañil. Non podo dar as señas porque pode haber familia e pode ser molestar. Pero sí, viña pero todas as feitas, estábamos os rapaces todos aí, miralo entrar na iglesia, nos saludaba a todos, sacaba a chistera, facía ben o papel, e hasta outro ano, sí. Mira, de Vigo viña moita xente que está, porque moitos rapaces de Vigo, de Pontereras, traballaban en Vigo. O fillo de Rimedio Rodal, Manolito Candeira, uns rapaces de aí de Canedo que tiñan unha sastrería en Vigo. Viñan todos ás festas viñan todos de cuello duro, porque pensaban que viñan de Norteamérica. Entón, pasaban aquí o día ou 2 días, e pasaban, eran moi puentearianos, non moi puentearianos. Agora veñen as festas esas e non ven casi nadie. Porque agora non teñen a atracción que tiña aquilo. Porque as feiras de Ponteareas, por exemplo, naquele tempo, non eran, como dice o Abad Anguares nunha poesía que fixo un día, nun libro que teño na casa, en Ponteareas había unhas feiras os sábados de Rabelo, que eran uns feiróns que hai que velos. Eran feiras, pero feiras, necesitabas un traxe para un cabalo, había un traxe para un cabalo. Querías comprar unhas tamangas para o rapaz, había un tamangas para o rapaz. Querías comprar unha cincha para tal, había unha cincha tal. Unha feira era unha feira, de verdade, non é como agora que pasa as feiras nin te enteras. Os únicos que miras son os barrendeiros. Claro, non hai nadie. Un feirón, como dicía Piñeiro. Son uns feiróns que hai que velos. Comentabas unha vez o dos concursos de disfraces con premios que había, non? Bueno, sí, pero eses premios non nos daban no esportivo. O esportivo obsequiábanos de outra maneira, con flores, con calquera cosa que nos facían. Sí, ali hasta se elixiu a primeira Miss Puenteareas, a primeira Miss Puenteareas elixiuse no esportivo, non a que hubo despois, non Milucha, non a hermana de Recino. A hermana de Recino foi cando xa se facían as cousas un pouco máis en serio, non? Pero en Puenteareas a primeira Miss que hubo foi nun baile do esportivo, que había tanta xente, e obsequiaron ali as señoritas, obsequiaban as señoritas, porque a directiva obsequiaba, con uns pasteles ou unhas galletas e unhas botellas de sidra, vivíase máis sidra naqueles días que a puñeta. Eu, cando iba a baile, se levaba os cartos para a sidra aquí no bolsillo este. Porque había que... Sí, había moito...
moito interés en eses premios. Pero se dixe a primeira misa non foi depois foi a outra rapareja que foi Marcelino, que foi, hasta me parece que foi a única misa oficial que foi feita allí. Pero Ponteareas, isto económicamente estaba mal, como están moitas cousas. Estaba mal, pero non sei de onde salió o diñeiro para as festas de carnaval. Todo Dios andaba con cada disfraz magnífico. Hasta viñan de Vigo, alquilábanos en Vigo. Alquilábase, dime un disfraz de fraile, e vestíante de fraile, e viñas de fraile, non? Pero non sei de onde salían, pero cada ano superábanse, cada ano eran mellores os bailes. Iban para as nais, entre si entraban as nais nos bailes tamén, entón os bailes iban as nais, iban para arriba porque había un palco todo de varilla de aluminio de arriba, e estaban arriba mirando como as fillas abaixo bailaban e tal e cual, non? Estaba moi, divertíamonos tamén o mellor cos da hora. E sin tanta discusión. Outra. Era festivo o martes de carnaval? O pechaba o comercio, era festivo? No, sí, festejou pola tarde, sí. O martes. O martes era o mellor día de carnaval, era o martes, Pero pechaban porque querían. Pechaban voluntariamente, sí, non había leyes, pero pechaba, sí. Conforme se abría os domingos pola mañán, abríase o domingo a mañán. Depois os dos lunes á tarde non se abría. Pero iso era acordo privado entre... Lete iso. No, pero tú que dá el tono... A ver, espera. O cazador, tamén a fixen eu, O cazador, que mientes sin punto honor, toma medidas y ten cuidado, porque cazado sale el cazador. Bella perdiz que vuela sin temor, mirando así su torpe cazador, que es más gentil y ayuda al tirador, que el infeliz perdiendo está el honor. Ay, cazador, que en el monte eres un soñador, rodando así nadarás, ni un murón, non son capaz de lerlo. Brilla, bueno, despois, pero había outro tamén que fixen eu, porque porque estas coplas fixen eu. Este ano das coplas. Pero teño aquí unha que... Esa é a mesma. Espera, que pasó aquí? Non se pode chegar a ver, El protector o molinero molinero? No. É que hai aquí unha que quizás sepa de memoria, a ver. Dale. Esto... Esas ya están. Pestica, creo que debe ser... Pestica está aquí, non? Sí. Pestica ya se ha muerto, Pestica ya no existe. Pestica se ha muerto, qué pena y qué dolor. Sus frutos se marchitan, voló su primavera, qué joven nos dejaste, Pestica, sin tu amor. Si un día resucitas, Pestica, no te olvides que te hemos recordado con verdadero afán, que siempre te lloramos y nunca te olvidamos, ni aun en estos días de alegre carnaval. Pestica ya se ha muerto, que breve fue tu historia, nació por muy mala hora para poder vivir, vinieron las pasiones
faltaron ilusiones e ella, como era buena, se prefirió morir. Estas non as podo ler porque non teño... E de que año é eso? Do 54, creo que é, non? 54. Sí. Ainda non nacera eu. Bueno, non facías falta tampouco. Sabes o que me contestou? Nin facía falta. No entero da sardiña, levaban unha sardiña grande, pero de madeira, dentro dunha caixa, como se fora unha persona que morrera, e levábanlo cantándolle todo iso, por iso lle cantaban a canción, e queimábana na calle de abaixo diante onde estaba a botica. Ali queimaban a sardiña e hasta outro ano. Sí. Pero que levaban unha sardiña feita ou unha sardiña de... Era unha sardiña feita por un carpinteiro. E metían dentro da caixa. E levaban, nós somos 4, claro, eso é o enterro da sardiña, E recorrías o pueblo con aquelas cancións, e depois que ibas á calle de abaixo, queimábase diante onde ia a farmacia. E terminaba ali a festa. Na plaza aquela, como se chamaba aquela plaza pequeniña dali de onde estaba o sastriño? Sí, sí. Ali. Sí, pero queimábase non ali, queimábase naquela finquiña que hai diante da farmacia. Hai unha finquiña ali, tengo que decir, naquela finca traballaban aos do Jallo, era dos do Jallo, e oso. E queimábase ali a sardiña, hasta o ano. É que a xente da calle de abaixo tiña moitísima. A xente da calle de abaixo era quen facía todo, facían todo. E ali tamén tiñan o salón do galo, que lle chamaban. Tiñan, O salón do galo, ali facían... ali tamén se facía baile, sí. Sí, allí era un salón grande, e ali tamén ensaiaba a música. A música tamén ensaiaba ali, sí. Bueno, non hai nada máis. Levantamos a sesión.